Alberto Varela congregou os medios para expresar a súa insatisfacción ante a falta de compromiso da Xunta de Galicia con Vila García. O resultado é desolador. Que cariño a Xunta de Galicia e Vila García non lle ten ningún. O estado da Avenida Rosalía de Castro, as melloras no pabellón de Rubiáns, no Colexio do Piñeiriño ou a situación a que se atopa o Centro de Saúde de San Roque son só algúns dos argumentos que utiliza o rexedor para recordar á cidadanía a falla de compromiso da Administración Autonómica coa Vila. Que marxen de maniobra houbésemos tido nestes tres anos se non fora polos cartos que aporta a Deputación de Pontevedra todos os anos nese plan concellos, que sería sen ese 1.400.000 euros que estamos recibindo cada ano aproximadamente, que capacidade de inversión tendríamos co orzamento propio do concello cando se está facendo o esforzo de baixar os de non aumentar a presión fiscal sobre os cidadáns, que capacidade de inversión tendríamos en Vila García, xa os diría que sería nula ou casi nula. Ademais, Alberto Varela criticou a postura do PP local ante esta situación. Hacer un pouco unha reflexión antes da doble moral, porque teño de decilo así, do Partido Popular de Vila García de Arousa con respecto ao cariño que lle teñen a súa cidade. Pois, pero a realidade, que lle expliquen aqueles que están tan preocupados polo rural, que lle expliquen os veciños de Bamio por que non se fai ese investimento das verarrúas para chegar. Ou, por exemplo, se están moi preocupados pola accesibilidade, que se den unha volta, que vayan a Gloreta da Marina Española e suban hasta Cornazo, e miren a accesibilidade desas beirarrúas que suben hacia Cornazo, a ver si eles foran unha cadeira de rodas, si teñen algunha maneira de facelo. En conclusión, o alcalde de Vila García sinalou que non se pode enganar aos cidadáns.